ese todo fundal. E nós vamos explicar a nosa misión secundaria, que consiste un pouco en buscar unha alternativa ao paracaídas como método de aterrizaxe. E agora o meu compañero vai explicar en que consiste isto que estou pensando. Vale, pois como basicamente nos daba moita pereza ter que buscar fora e buscar algo así espacial e todo eso, pois decidimos, como nos dá pereza facer un paracaídas, pois vamos ver si podemos facer non tendo que estar cosendo tanto. Entonces, vamos facer na lata varias aberturas que leven pestañas, non? Agora o problema que estamos tendo como poñer a tela, se a vamos poñer por dentro, se a vamos poñer facendo como sacos, ver cal é a forma na que frena máis ou frena menos. O diseño da lata tamén se nos está complicando un pouquiño, pero bueno, é o que vamos facendo. Eu creo que ten bastante futuro. A ver se nos sale o que nos sale, se non nos sale, pois non nos sale.